Ai, saben vostedes cando un sube un carro e ve os cabalos nerviosos e dices, ui, como vou a controlar eu este carro, non? Bueno, pois aquí vamos, o tempo de Modepen, e nos acompañan os amigos Alfredo Hernández. Alfredo, moi bo día. Hola, que hai? Está Eloi Delgado, bo día. Hola, Eloi, como está? Si está Manuel Martínez, bo día, Manolo. Bon día a todos. Bueno, gracias por estar aquí, por este tempo que nos dedicades cada 15 días. A todas aquelas persoas que consideran que os servicios públicos é algo polo que debemos loitar para mantelos, aqueles que consideran que as pensións públicas hai que loitar por elas para mantelas, e que non debemos nunca de deixar de estar atentos á actualidade, porque nesas noticias que a veces non entendemos ou que ás veces non lle facemos demasiado caso, ou que a veces pensamos que non van con nos, moitas veces as noticias están falando de nós directamente, do que vamos cobrar, do que non vamos cobrar, do que vai baixar, do que vai subir a nosa pensión, ou do que van a ofrecernos ou non os servicios públicos. Por iso que, de cando en vez esta voz así de Pepito Grillo que nos traen sempre os amigos de Modepen, sempre interesante. Alfredo, non sei se queres empezar ti. No, yo prefiero al final. Al final, vale. El quere pechar. Eloi, vamos a falar de pensións. Querías decir algo, me pareces, ¿no? Sí. Vale, achega o microista. Ti digo que queiras. Sí, no, por suposto. Vamos a ver. Primeiro vou tratar un tema así moi por encima, máis que nada porque este xurdiu acaba de entrar en vigor. É un tema que permanentemente vimos arrastando, que é o tema da privatización dos plans de pensións. Sí. Entonces, aquí xa se dá un primeiro exemplo que penso, máis adiante nós trataremos de organizalo para que o compañeiro Pérez da Vila e tal, que é o que é un pouco técnico e tal, máis adiante ter un par de temas monográficos porque son interesantísimos. Desde o 1 de febreiro, efectivamente, empezou a funcionar o plan de pensións de emprego acordado no 7º Convenio Estatal da Construción a nivel estatal, que está baseado nunha lei a lei 12 do 2022, e as nosas primeiras conclusións son que algo que sempre viñamos, digamos, insistindo. Nós somos contrarios a que se privatice ningún tipo de servicio, e menos que nos toque no tema das pensións públicas. É dicir, hai que facer todo o contrario do que se está vendendo aquí. A veces se extraña que os propios sindicatos, os grandes sindicatos, entren en este xogo. Logo, cando analizas, a veces entendes cuestións que, bueno, vai ti explicarlo ao cidadano da pé. Efectivamente, o que vai converter os salarios en un capital financiero, do cal, curiosamente, quen vai a ter beneficio é Caixa Vida, que quen vai a xestionar é unha entidade que vai ser a xestora deste plan. Bien, isto pechamos os ollos, extrapolámoslo o que pode ir sucedendo, e claro, viramos para Norteamérica, para Inglaterra e tal. Nadie quere pensar niso porque nos pilla un pouco en paños menores, pero os futuros pensionistas, os futuros cotizantes, teñen que pensar que se pode dar eso facilmente se non siguen pelexando. E de repente ven unha crisis financiera que se darán permanentemente porque a situación é a que é, e o seu plan, se está metido, onde está metido, negociando, digamos que facendo caixa quen gestiona ese diñeiro, cousa que o Estado non pode facelo, nin debe facelo, pois a ver quen che garantiza a ti a pensión. Claro, isto é para pensar. E, ademais, contribuye a reducir as bases de cotización. Lóxicamente, se ti faz este plan, de alguma maneira, estás pagando menos na base de cotización. Ao final, a pensión, as futuras pensións públicas, serán inferiores ás que terían se fose un plan, seguisen o plan establecido hasta ahora, que é, ti cotizas e pelexas por unha pensión pública. Entonces, é algunha das cousas que nós viñamos pelexando, seguiremos, e comentábamos outro día, sería un dos temas que levaremos permanentemente pelexar e derogar a famosa lei, igual que outras que están aí, incluso como aquela de vamos a ver onde foron parar os cartos do noso fondo de pensións tan famoso, que está aprobado que se faga unha auditoría, e desde o ano 21 a auditoría non aparece, por unhas razones ou por outras. Entón, bueno, lóxicamente, un tema, e pecho o tema, é algo que quedou outro día pendiente, pero falábamos así moi por encima, é dicir,
A mí me preocupa porque, lóxicamente, estás permanentemente, por sorte ou por desgracia, nos centros médicos, nos centros de saúde, en fin, e falando cos que están na franxa de idade e incluso máis vellos ou máis novos. E ves unha gran desinformación. E cando realmente falas, eu acabo de falar aí un pouco, facía tempo aí, está aí o centro de saúde, aquí está aquí ao lado, está petado de xente de 60 para arriba, é dicir, lóxicamente, pues bueno, sí. E lles dices, bueno, pero a vos que? No, nos faltan 3 médicos. No, tal. E se vos falta isto, ti podes pagarte o médico privado. Joder, eu cobro 500 euros. Joder, entre eu e a muller cobramos 900. E o que falábamos antes, é dicir, en Galicia non é unha tontería que haxa 300.000 pensionistas que non chegan a 800 euros. E esa nosa pelexa, é dicir, non é solamente que é o que nos cobramos ou que é o que nos defendemos, é os que menos cobran, por que non se unen e non fan un pouco como facemos nós? Vamos todos a unha e vamos a tratar de igualar e que polo menos cando chegues a unha edad de xubilación teñas o mínimo necesario para pagar o gas e a luz. Xa non digo a vivenda porque por sorte moitas veces traballaron toda a vida e siguen tendo a súa vivenda. A maioría en Galicia sobre todo. Pero sigue habendo esta fenda tan grande, é dicir, así a nós vamos a seguir un pouco na pelexa máis que nada para visibilizar e darlle a entender. Xa non esperamos por eles porque realmente isto se fai casi unha frustración permanente. Sí, bueno, eso xa... E aí, pois, bueno, deixamos a porta aberta porque aquí hai moito que desenrolar o tema para varios programas no sentido de por que esa fenda e qual é a solución, é dicir... Sí, señora, esa era a cifra, era 800.000 galegos que... Perdón, 300.000 galegos que cobraban 800 euros entre de media. E hai que... Hoxe con 800 euros, en fin. Que xa non fai falta que diga nada. Manolo, ti que querías contarnos? Ai, contos. Buenos días. Buenos días. Vamos a ver, seguindo un pouco a exposición de Eloi, o sea, Modepen e as plataformas estatais non defendemos solo as pensións. Achega o micro, se non se... O sea, defendemos todo, o sea, educación, sanidade, benestar social, salarios, e tal, ¿no? E como estamos en eleccións, hai que falar certas cousas sin falar das eleccións. Entón vamos a falar de certas cousas. A ver como consigues. No, é difícil. Pero hai unha cosa, o sea, nós somos traballadores e como traballadores temos que defender os nosos intereses, ou debíamos ter que defender os nosos intereses, que non nos facemos. Entón eu vou facer unha comparativa con independencia de quen goberne como son os comportamentos, vale? No ano 2015 16, 17, 18 os salarios pasaron 700 e pouco, 35, 25, o sea, 10 pesetas ao ano de suba, ¿no? Hubo un cambio de goberno. Houve un cambio de goberno, pois os salarios pasaron xa a 900 euros. E hoxe estamos en 1134. Comparemos a diferencia de un montón de anos do 18 para atrás, e para a suba que houve de casi 400 euros en 5 anos, non? O sea, foi un incremento que mellorou sustancialmente a vida de todos os traballadores e, sobre todo, das clases pasivas que nunca cotizaron, polas razóns que fora, pero non cotizaron. Outro dato comparativo, pois pode ser as pensións. Isto é relativo porque isto é a media máis oficial. Logo hai un montón de parámetros no medio en función de si son contributivas, se ten familia, se eres viudez, sí. Pero a media no 2015 cero subas. 16, 17, 18 0,25. A partir de aí xa empezaron a subir, un 60, 0,90, 8,5, 3,8, este ano 3,8 a mínima, porque este ano sabemos todos que hai por exemplo, viudedade con un fillo, pois un 16%, e aí hai un serie de parámetros dentro o 3,8, dependendo que hai unha serie de parámetros en función das situacións familiares. Isto que quer decir? Quer decir que temos que pensar cando vayamos a votar
a quen nos interesa votar. Quen nos bota unha man nas nosas miserias. Non nos, por desgracia non facemos, non vamos a facer desta tampouco, pero aí queda a cousa. Moi ben. Fiou fino, Fiou fino, desde logo. Bueno, Alfredo, ti querías ¿Cómo? Que lle damos clases nocturnas. Sí, no, aquí, ahí está. Muy bien. Alfredo, ¿qué me decías? Voy a ver si estoy un poco en la línea del maestro. Bien, vamos a ver, yo quería cerrar esto diciendo que a mí que me gusta seguir las noticias mundiales y sé los peligros que en este momento estamos viviendo y cómo pueden afectarnos a los españoles y concretamente a los gallegos, yo les pediría que el próximo día 18 tenemos todos la posibilidad de pensar lo que va a pasar en estos próximos 4 años. Entonces, yo solamente quiero decir que se vote con sentidiño y nada más. Y que se vote. Y que se vote, eso por supuesto. Pois o que non, eso é importante tamén. Bueno, pois nada, Parecemos jesuitas. Era difícil, demasiado. Sí. No, vamos a ver. Es que hoy era complicado. Nós, depois de tantos anos, algunhas cousas sí tivemos que aprender, ainda que fose a veces a regañadentes. Facer de tripas corazón, dependendo das datas e donde teñas que comentar e falar, ser o máis... en fin, aséptico posible. A mí non me importaría. Cousa que cando salgamos de aquí, si imos a outro acto, pues será totalmente radicalmente, en fin, si o sabemos, pero que e agradecemos a posibilidad. Hubiéramos tido que ter outra persoa máis aquí que tirara por outro lado, ¿no? Para ser xustos. Claro. Bueno, pues gracias aos tres, que vaya todo ben. Nos vemos en 15 días e xa sabremos. Exactamente. Como diría un bo cristiano, que Dios reparta as formas. Exactamente. Veña, gracias aos tres. Chao. Vamos.